Cabo de Cruz acollerá este próximo domingo a última das regatas da tempada regular da Liga Euskolabel, unha competición que se veu este ano moi condicionada pola chegada da COVID. Esta situación obrigou ao club anfitrión, o Club de Remo Cabo de Cruz, a tomar unha serie de medidas, entre as que figura restringir o acceso de afeccionados ao porto. Que vamos a restringir un poco, sobre todo acotar la zona de remeros, de traineras, entrenadores y demás, que solo va a ser un acceso permitido a los clubs, va a estar cerrado al público. Vamos a hacer un cierre como normalmente hacíamos para desviar el tráfico de coches que quieran acercarse bien a la gasolinera o a la zona que no va a estar restringida de público. Y luego, a partir de la gasolinera, vamos a cerrar lo que es el malecón, el rompeolas, toda esa zona de ahí. Solo van a tener acceso, pues, la gente autorizada, como es delegados, jueces y poco más. Un máximo será de 50 a 60 personas como mucho que tengan acceso al espigón. Dende o Concello destacaron a importancia desta regata, un dos eventos de maior categoría dos que poden celebrarse actualmente na localidade. Que para nosotros, pues repito, es un orgullo poder seguir disfrutando deste evento deportivo, de la bandera de Boiro, estar en la máxima categoría nacional del remo, porque para Boiro esto es importantísimo, o sea, estar en la élite nacional del remo es para nosotros, bueno, algo muy, muy, muy importante y, de hecho, bueno, queremos que el colofón será ya final este año. Esperemos tener terminado el edificio para el club, que se lo merece tanto por la historia que tiene. Na regata deste domingo decidirase tamén o equipo que dirá adeus a esta competición e o que irá ao play-off de ascenso-descenso. Con Kaiku xa descendido, Ares e Zarauz xogaránse esa última baza, separados únicamente por 2 puntos. En canto á traíña anfitrioa, Cabo de Cruz, xa non se xogará nada. Conseguida xa hai tempo a permanencia, o ano que ven volverá a remar na máxima competición do remo a nivel nacional, despois de conseguir un máis que meritorio sétimo posto na clasificación xeral.